que tal? Como estades? Preparando as festas de Nadal para disfrutar ca familia? As concelleiras e concelleiros do BNG Trasmiras queremos acordarnos dos nosos ben queridos veciños e veciñas e preparámosvos unha sorpresa para estas festas. Como ben sabedes, fai uns días tivemos o último pleno ordinario deste ano e decidimos, con eses cartiños, prepararvos un agasallo moi doce que vos vai gustar. Eso sí, para conseguilo deberedes gañar o concurso que temos preparado. Só vos descubro que vai de fotos de Nadal e que hai 2 premios. Para descubrir o resto, deberedes estar moi atentos e atentas ás nosas redes sociais estes días, porque vos iremos contando con todo o luxo de detalles máis cousiñas. Deica logo!